Moi boa xente, hoxe temos un vídeo moi divertido, moi intenso, de debate, de tolemias tamén. Penso que algún vai soltar algunha tolemia, porque imos lanzar as nosas un popular opinion. E diredes, que é isto? Como estás ti, primeiro? Eu estou moi ben. Home, por qué? É que veño lanzado, Mou. Teño ganas de escoitar as vosas un popular opinion. Pero con ganas de funarnos a todos, fijo. Sí. Evidentemente. Seguro. No, isto é, o sea, os comentarios van ser unha balsa de insultos hacia as nosas personas. Bueno, Os un popular opinion van ser, cada un imos traer, Que é unha unpopular opinion? é o que vou decir, dúas cada un, e vai ser algo que é unha opinión Sí, Impopular. impopular, correcto? Non sei por que empregamos o termo anglosaxón, pero tampouco. pero vai ser un pouco unha opinión un popular, impopular, Impopular. e que nós creemos que é así. Vamos, unha opinión que nós estamos 100% seguros de que é verdad, pero que o máis probable é que nos chovan por todos os lados. pouca opinión pública sea contraria. Moi ben explicado, rapaces. Pois Ímolle. dentro vídeo. Pois agora sí, empezamos cas nosas un popular opinion e como sempre imos tirar de Eros López como debutante, como primeiro que vai lanzar a súa. Bueno, eu vou empezar frouxo. Ti, di a túa e nós comentámola. Nos valoraremos. E podes defendela, Eu vou a evidentemente. defender. Pablo Parrilla ten moitas máis opcións de chegar ao fútbol profesional que Justino. Deixasme... É que claro, aquí pode pasar unha cousa, que pode que coincidamos, non? Pode que coincidamos e pode que non. Que non é tan popular, digamos. Eu creo que, o sea, Justino é un xogador moito máis vistoso porque ten un control espectacular, ten un talento que eu creo que lle vai levar moi lonxe nunha carreira futbolística que vai ser moi longa, esperemos, e moi boa. Sí. Pero sí que creo que o teito que pode chegar Parrilla pola súa posición e por como é, polos habilidades, características, perfil de xogador que ten. Sí. polas perfil. características e perfil, creo que se adapta máis ao que moitos equipos Lles buscan gustaría ter. Pero é en que categorías máis altas. Eu creo que por iso precisamente non é unha popular opinion. Eu creo que, bueno, para min polo menos é un feito contrastado. Claro, é que... Entre experiencia e logo que se levamos a, o sea, Parrilla é un xogador capital na Unión Deportiva Ourense, o día que falta nota moitísimo e que, bueno, leva crecendo con ela desde, bueno, desde o primeiro ano que recalou, que viña do Barbadas, non fixo nada máis que subir e mellorar como futbolista e subir e mellorar o equipo con el. Entón, eu creo que Claro, van moi unidos. Non é tan un popular, quizáis. Que pasa? Que Justino ten 2 anos menos que Parrilla. Sí. Claro. Esa é quizáis a diferencia a hora de O chegar a un potencial filial de- que che pode dar un trampolín pero sí, eu máis ou menos concordo. Creo que teñen as mesmas posibilidades dependendo, pois xa sabedes como é o fútbol, non? A sorte, Eu para mí máis Parrilla, personalmente. Bueno, Credes? pues, Entón, Para mí, mira, agora moito máis Parrilla. moito máis, xa cambias o tema. Claro, É dicir, para mí é non confías moito- nada en moito Justino. máis, eu digo máis. Confío en Justino, pero creo que pareceríame máis normal ver a Parrilla en primeira división. O látigo de Mou. Terei que ir eu polo outro lado logo, xa que Ti vas en todos- contra da opinión de Eros. Eres dos popular opinions. Sí, digamos. correcto. A pesar de que a min pareceme popular, eu creo igual que Eros, creo. Eu creo que hai un factor idade moi importante precisamente cando Justino chegue ao Celta B, pois aí probablemente o seu escaparate aumentará e será, bueno, máis factible velo en segunda división que o bo de Pablo Parrilla, que, bueno, eu votei por el como mellor xogador da terceira división a tempada pasada, Sí. Pero, sí, Justino ten, pois eso, máis vistoso, creo que si é quen de dar con un representante con contactos, non sei se o ten xa. E xa sabedes que no fútbol actual impera o dato, quizáis en segunda ref, o dato non dos kilómetros, por exemplo, que pode facer Parrilla non está tan claro, sí que vas ter os goles e as asistencias que provoca Justino, máis chamativo, o salto que dis ti a un Celta B. Facilita moito as cousas, que non digo que vaya a pasar, pero Dis que dato mata relato, Pero, básicamente. por exemplo, eu creo que Parrilla, o salto que vai dar probablemente Justino a un filial importante, eu creo que Parrilla vai no dar directamente ao Racing a Racing de Ferrol ou a un equipo dese estilo, non? Un equipo de primeira ref ben asentado e de aí poder saltar ao fútbol un profesional. zona alta primeira ref. Cóstame. É que é boa, gustoume, de verdade, pero
non sei, que deixa a xente o É importante, difícil baremalo, que a xente dé os seus comentarios tamén, as súas opinións. Vou dar a miña, creo que me van saltar ao pescozo dende a parte celeste do grupo, pero vou na decir así, tal cual. Lucas Nubi é actualmente un central con nivel primeira división. Iso non é un popular, era que tiña, pero Darío díxome, eres un merdas. Pero Darío sabemos que é un pouco... Eres un... Vou bloquear esta palabra, que Darío lle ponga un pitido. Darío que lle poña o pitido. Bueno, pero en eso ten razón, Sí, correcto. Sí. Da igual. Quenteime máis todavía, digo, Lucas Nubi sería actualmente titular no Celta de Vigo. No esquema de Claudio, 3 centrais. Pero hai que titular no Celta de Vigo, é que case non hai nada. Xa, pero quero decir, sería unha peza moi importante e estaría aí incluso por diante na rotación de Javi Rodríguez. Fixadevos o que vos De digo. quen dixeches? De Starfelt. De quen dixeches antes? De Javi Rodríguez ou Starfelt. Ese é un popular opinion, tío. Bueno, eu vin a Lucas Nubi. Sería, Tamén. eu creo que Lucas Sería perfil Aidú. En plan, efectivamente. Pero un perfil moito mellor que Aidú, porque é moito máis novo. Bueno, sí. pero sería o cuarto central. A mí O sea, un tío cuarto, que- quinto central. A mí é un tío que me chamou a atención do primeiro día e que ten unha proxección da hostia que na Copa de Reis secou por arriba a Sorlot e por abaixo, é un central agresivo que quizáis ten que mellorar un pouquiño a súa impulsividade, pero para min, de verdade vos lo Ten digo, 20 anos. precisamente, pero para min sería unha peza super importante no Celta de Vigo. Actualmente, Pero onde está popular? estás de acordo comigo? Home, Eu eu creo non- que é lógico o sea, que Eu non dixen que é titular no Celta. Bueno, eu do titular Claro. Eu eso non o no, vexo. no caso Eu de eso non o Claudio vexo. pareceme difícil. Creo que están titulares. Bueno, si esos tres en concreto sí que eu creo que Sí, vexo en bastante defensa non titular. suele- Starfel, Marcos Alonso e Javi Rodríguez. Cambiar Pois Sí, eu digo correcto. que Nubi Correcto. entraría. Nubi é- Esa é un popular. Eu Vale, creo que non. A quen te cargas? Pois a Starfel probablemente. Eu creo que estás equivocado. No. No. O Que Javi. aí empeza Eu creo que estás o equivocado. declive da túa Bueno, popular opinion. pero xustificádeme o por que non é un... Mira, fácil. Javi Rodríguez aporta unha salida de balón e unhas incorporacións ofensivas que Claudio valora moito. Starfelt sí que é un perfil un pouco parecido ao que sería Lucas Nubi, pero Starfelt ten... Bueno, Por qué? No, polo físico. No, o sea, pero xa lle gustaría Starfel, ten o físico de Lucas Pero, Nubi. Sí, pero, correcto, pero Starfelt lóxicamente. ten unha veteranía, un Eh, xogo aéreo e tal, aí que vai, aí vai. E Marcos Alonso é o mellor xogador do E Marcos Celta, Alonso xunto a mí. intocable, o sea, eu creo que ningún dos tres, o sea, a Lucas Nubi faltalle moito Eu para chegar ao nivel dígoche- deses tres, que sería Faltanlle partidos, joder. claro, Pero, que superaría a Faltalle Idu na partidos. rotación e a Mando Fernández e a Joel Lago. Sí. Ti estás de broma, non? Eu No, digo no, unha no, cousa, en se serio. o Celta xogase con dous centrales, estou de acordo contigo. Como xoga con con tres tamén. como xoga con No, tres, eu con non dous- xa compro. Con 3 máis todavía. Eu non xa compro, No, sinto. non a compres, pero por qué? Porque creo que Lucas Nubi nun esquema de dous centrales Non o sería- vimos nun esquema de 3. E pode ser moi interesante porque el recorda que é un perfil Javi Rodríguez lateral dereito central. É que non se me parece. Non se parecen porque ten ten unha serie de balón moito máis aseada quizáis Javi Rodríguez, pero no resto de cousas Dani, pero pide É moito máis atolondrado. Pídelle a Lucas Nubi as Atolondrado. incorporacións. é un atolondrado Lucas Nubi, é moi impetuoso, ten un físico privilexiado que lle fai ser así, pero ten que aprender que cando o físico se iguale, Non se lle vai a igualar, é un animal. pasou con Lu- Sorlot e o comeu. E o Mira. dianteiro que máis gaña por arriba da liga. Non O sea, creo. Ante sí. Budimir seguro que anda por aí. Por aí Ante andamos, Budimir sí. o mellor máis. Sí. Pero Lucas Nubi, eu creo que non lle podes pedir que se incorpore ao ataque como se incorpora Javi Rodríguez. Porque é imposible. Faino, por Lucas moitas Nubi Vame tachar de deportivista, así que sí, vou o sea, deixar de defender isto un pouco. Lucas Nubi é, témolo dito A mí máis me encanta. ocasións. Creo que sería importante, ollo. Sí. Sí, eso sin dúbida. Lucas Nubi é o central perfecto para a Premier League. E para Claudio Perfecto. Giraldez sería darlle un pouco Sí, de... sí, sí. Eu Fáeme creo caso. que sería importante tamén. Sí. O importante compro Entón, ves, non me tan pero popular. No. titular cústame. Sí, eu tamén. Por o esquema, máis que nada. Titular, pero xa sabes tamén un pouco como funciona Claudio, que aí Sí, sí, pum, pum, Sí, pum, no, pum, no, no, pum, eso está claro. Eso está claro. Moita rotación. Abraham, cale a túa? Pois eu a primeira que veño a traer aquí de Unpopular Opinion. Imos lle dar unha cera a Abraham, cuidado. Sí, no, e probablemente madean os que están vendo agora mesmo o vídeo.
porque, bueno, hubo así bastante ruxe co que aconteceu na Catedral en Coruña, con esa derrota 2-1 a man do Compos a man do Silva. Esa victoria do Silva, joder. No, esa derrota ao Compos a man do Silva. Vale. No, alarguei un pouco máis, pero bueno, para sonar máis rimbombante. E claro, xa hai xente que pide, certos sectores da afición, que piden a cabeza de Secho, Sí. que din que o Compos está pasando por a momento da súa maior crise na temporada. Eso podo matizalo, pero podo comprendelo. Pero eu creo que o Compos non ten a día de hoxe nada o que preocuparse. Eu concordo. E dade agora os argumentos, eu podo dar os contraargumentos. Eu concordo. A ver, Eu concordo. É que sempre concordei con isto. Eu nunca duvidei deste Compos. E non dubido, non dubido. eu agora mesmo Dubides? concordo. Concordas? Agora mesmo. Ollo, matiz de Eros. Pero o meu matiz é... Si perden o Quero próximo a Secho partido. Si fora. perden. Home, claro, Mas pero si contra. perden... É que si perden... Pero non me refiro a estes partidos. Eu creo que se perden estes partidos da igual. A cousa é se perden no partido que non poden perder. Na lomba. Na lomba. Pero se gaña todo e perde na lomba. Porque o Compos hai que Iso é certo, pero hai que ser conscientes de que ten un partido menos. Claro. No, sí. Suspendeu. Pero que fora do da lomba, unha das cousas, un dos argumentos que tiña a favor desta popular opinión é que coincide o peor momento do Compos co mellor momento do Arousa, e esta terceira federación é unha liga moi competitiva que a ver como termina. Sí. E pode darse perfectamente unha situación contraria. Ten un Tourmaleto Arousa en abril, Sí. que vai coincide Estradense, Somozas, Compostela, creo que delas son dúas saídas, é decir, Pero o único que... o Compos ten ese mesmo calendario tamén. No, sí, bueno, pero Sí, ten calendario chungo. Vai ser como o ano pasado, que en abril Eu non é entendo. onde se vai xogar todo. Non entendo a tolemia dos aficionados do Compostela, porque no contrato de Secho viña un poñía requisito, ascender, requisito, xogar ben, que estén contentos os aficionados. Ti crees que poñía eso tamén? Xogar ben e que estivesen contentos os aficionados. Non lín ese contrato, Home, pero que está claro é O que lle piden a Secho ascender. O que lle piden no, evidentemente o objetivo é ascender. O que lle piden aos equipos, todo que non os sexa eso. equipos grandes adoita ser eso. Adoita ser convencer, ser superior, etcétera, etcétera. Estás falando dun equipo feito gañas. por e para ascender. Estás falando dun presuposto que eu non sei en canto lle saca o segundo da categoría. Estás falando dun equipo con unha historia que é o Compostela, con unhas facilidades de adestramento que non teñen outros equipos na categoría, con todo. Van líderes, dende a xornada 1 que van líderes, de acordo, vale, pero eu entendo o nerviosismo e creo que hasta pode ser normal. O sea, ti Pero tan nerviosismo como para xa cesar o No, adestrador. a min eso, claro, non o va. A min eso parece unha barbaridade. E eu, Eu vou a de iso. feito, a un 90% das ocasións que se cesa un adestrador, eu non estou de acordo, pero sí que creo que, oye, que haxa esa exigencia por parte da afición, pois é lógico, moi lógico. Eso está claro. Evidentemente o objetivo é ascender e calquera outra cousa que non sexa ascender é un fracaso. Pero a opinión da Bran, eu creo que estamos de acordo, non? Eu co do Cese sí, non o vexo. O CES non o vexo. Pero co Compos debe estar súper tranquilo. Bueno, Eu creo super que tamén. tranquilo, que sigan traballando como están facendo, pero que non van sobraos, nunca, en ningún campo. Nunca se vai sobrado. No. No. Ou que? Nunca. Bueno, Mou, cal é a túa primeira un popular opinion que me chama moito a atención? Dixeches que unha que acabas de inventar, prácticamente. Sí, foi agora. Sí, non sei ata que punto estou de acordo hasta comigo mismo, pero sí. Pero vou empezar que sí que sosteño e estou moi seguro de que non vai gustar. A figura do 10 do xogador da rúa non está a desaparecer, é máis todo o contrario. Eu estou de acordo, Mou. Eu creo que... Que pasa? Ten matices. Claro. Ten matices. O 10 sigue existindo, non unha posición de 10 como tal. Eu creo que os adestradores, sobre todo no fútbol profesional, no fútbol de elite, buscan esa figura, pero están atirando un pouquiño máis a banda, que veña ao centro a xogar e tal, pero intentan que moleste o mínimo posible, que o sistema funcione en torno a un 10 pode ser máis complicado no fútbol actual. Por qué? Sigue existindo, Por qué? porque pode ser por o 10 clásico é un xogador que máis borrado a hora de defender, eso é así, non? Claro, que adoran os románticos do fútbol e o Exacto. media punta calidoso Corre que, menos. bueno, incluso beberá, fumará e xogará todos os Sí. domingos de 10. O físico non acompaña normalmente, pero ten unha calidade xente. Esa é a figura do 10. E eso creo que ao mellor pode... No, eu non estou de acordo. A figura do 10 é a que se decide os partidos en 3 cuartos de campo.
Hai deces que estaban gordos e hai deces que non estaban gordos. Bueno, Pero entendes o que digo? No, a ver, O 10 non existe xa o 10, ese 10, o sea, o 10 é hoxe en día canchero, teñen que o 10 é que- canchero. E eu creo que é unha figura que non está a desaparecer, Teñen. por moito que se diga. teñen que, o sea, existen xogadores talentosos, De evidentemente. feito, cando eu falo cos adestradores, nos que, bueno, me incluo sin ser aínda tal, pero bueno, sí, Adestrador top, Mou. bueno, no, pero que tipo de xogador queres ter no equipo? O 10, o que che decide. Sí. Home, sí, pero Quizás sea non, menos canchero. pero sí. ti a un 10 pides ya ahora que bueno, porque tamén viñamos de casos que eran exageracións o 10, antes. claro. o 10 clásico xa non existe como tal. Non existe ese Pero que non pode existir Riquelme. no fútbol, como que non? No, que Riquelme non corría en defensa, te quedaba Mentira. aí de Eso é mentira. pero mira, eu creo eso que non imos entrar a valorar creo- porque eso é súper unpopular. Antes había un xogador Pero por que eso era dixo o 10 e era un xogador moi específico que pois Que intentaba condicionaba o diseñar- resto do equipo, porque condicionaba tanto en ataque a nivel positivo e a defensivo pois tens que correr un poquinho máis por este tío que non corre tanto a nivel defensivo. Por condicións físicas ou por mentalidade. Pero Pero mira, vamos a ver. Eso era Cal así, é- antes era o fútbol así. Cal é a actual campeona do mundo? Argentina. Argentina. Vale, cal é o número 10 de Argentina? Messi. Bueno, Imos falar... Mou, Que? estamos falando de Messi. Messi. É máis. Bueno, pero estamos falando da figura do 10. Da figura do 10 da campeona do mundo. E Messi non defende. Estamos de acordo niso? Sí. Estamos moi de acordo. ten Dime todo máis, o dereito dime do máis. mundo. Pois é a vixente campeona do mundo. Sígueme Pero- con máis exemplos. pero mira, eu creo- Sácasme a Messi, cabrón. eu non Creo... creo Falando... No, non a Messi, a campeona do mundo. Vale. No, pero Mira, eu Enténdese por donde coincido vou. Vámolo coller con parcialmente. pinzas. Eu coincido parcialmente con Mou. Eu creo que o 10 Creo, non desaparece. creo que o 10 non está desaparecendo, pero que se valora máis cando hai un 10 pola escaseza que hai. Eu non, O sea, non creo que haxa hai escasez. Non hai escasez. menos 10. Eu non estou de acordo niso. Hai xogadores moi talentosos, capaces de cambiar un partido, pero sí que a verdad, un pouco polo lado de cabo, que o 10 ao que estábamos acostumados non existe, Porque che que digo que... existen outros tipos de 10, o que decías de O sea, xogadores diferenciales en tres cuartos de campo, pero que ao final o 10 agora mesmo contase cos dedos Non das estou de mans. acordo. É máis, é máis complicado atacar hoxe en día. Home, Eso sí, claro. E Pola por eso complexidade necesitas... táctica Co cal, os e deces de o hoxe en traballo día son táctico. mellores que os deces de antes. Vale. Si tío ves así, son diferentes, porque o fútbol Mellores, evoluciona. mellores. No, sí, están máis traballados, Mellores, Sí, home, mellores, sí. moito mellores. Pero todos os futbolistas entonces Sí. son mellores porque Sí, claro. teñen un físico Correcto. Todo Todos é o fútbol, complicado, sí, joder. é mellor o de hoxe en día que o de antes. Para ti ese é un popular opinion. O fútbol de hoxe é mellor que o de antes. Mil No, voltas. Vale. Aí a túa segunda. No, é que empezamos No, con no, unha sí, e sí. terminamos derivando, non? Gustoume moito un No, popular está opinion moi de ben, Mou está moi porque Deu ti- pa debate. Ti Abraham crees que existe a figura de 10? Eu creo que sí que existe, pero é diferente. Eu creo que existe, pero está máis antes o 10 tamén se asociaba cun perfil máis díscolo, inalterable, era o olliño dereito do adestrador, como en plan, bueno, tú vas ser que nos decida os partidos en ataque, do resto fai o que che salga exactamente de aí abaixo. Pero hoxe en día está máis integrado. Sí que esa capacidade decisiva hai moitos xogadores que aínda conservan, evidentemente, porque tamén che digo que sería para o espectador se non houbera deces. Un 10 do que, mira, Sería o Iago fútbol- Novo. Por poñerte un exemplo, Iago Novo agora, estamos falando de nivel ahora mismo, segunda ref, e un xogador diferencial na categoría, pero está xogando non nesa figura de 10, sino aí no medio do campo e ten que defender tamén como que máis. Pero aí xa estás É un cambiando exemplo, de posición e tal. Eu creo que xa é un caso diferente. porque creo que a posición esa como tal é máis difícil encontrala con ese perfil de xogador tal cual. Ti crees? Eu digo un xogador en cada equipo de primeira división. Teño dúbidas. Non, home, en todos, sempre hai Sí, ese... home, sí, e poden xogar E en todos por aí, segunda- esa zona do campo ten que ocupar alguén tamén, pero O exemplo de Moleiro no Villarreal, por exemplo. É un 10. Moleiro tiraba a banda. É un 4-4-2 defensivo é extremo, pero pero depois estarás é de 10. acordo comigo en que está adaptado ao fútbol actual. Está tirado máis á banda Claro. e el ven hacia adentro para deixar toda a banda, neste caso a Sergi Cardona, 10. Pedraza. 10 detrás do 10. punta. De que xoga Sí, Moleiro? pero Detrás un do 10 punta. completamente diferente ao que era o antigo 10 que xa É partía mellor. desa posición É sin mellor. moverse moito. É mellor. É mellor. É mellor. Eso xa é outra un popular opinión ou popular opinión. A seguinte, Eros. A seguinte, perdón a xente de Coruña, pero Bueno, hai que meterlle Sí. Hai que meter cera a todo o mundo. Eu metí en llantes Vale, ao sen Celta. pedir perdón. pois para min
Lucas Pérez está demasiado endiosado. Eu estou en desacordo totalmente. Vale, datos. Só estivo 5 temporadas no Depor. Neste relato, o sea, o dato non vai servir de nada no relato. 5 tempadas. Sí. Vale? Só en 2 superou os 10 goles. Unha 17 e outra 16 en Primeira Federación. E 17 en primeira, non? E 17 en primeira, sí. E logo marchou ao Arsenal, efectivamente. Eu o que vou é, si o que fixo foi espectacular, estaba en primeira, baixou a Primeira Federación para salvar o equipo e conseguiu na segunda, Non para salvar, non. para ascender o equipo, pero a min paréceme que poñelo ao nivel, o sea, bueno, xa poñelo ao nivel do Aspas paréceme unha locura, pero a min paréceme, e levamos parecendo moito tempo, que si empezas a mirar xogadores de antes do Depor, Lucas Pérez nin asoma. Vale. Nin asoma. Vale. Eu estou totalmente en desacordo. É que todo o que fixo Lucas Pérez polo Depor, joder, en épocas difíciles non estaba no Super Depor, evidentemente. Estou de acordo. E é un gran xogador da Coruña, deportivista 100%. Sí. Só que fixo de baixar a primeira ref, baixando o seu soldo, deixando un equipo de primeira división para axudar ao seu equipo, o equipo do seu corazón a ascender. Só por eso é normal que este tan endiosado, non? Só por eso, e non vou dicir os anos Pero ti estás falando de Lucas Pérez, xogador de fútbol, non? Claro. Pois eso non ten nada que ver. Bueno, Quita o sentimental. Pero é que como vas o fútbol, o deporte máis pasional que existe no mundo, bueno, vas separar. Vas separar a paixón do rendemento, sí. A ver, non podes facer a hora de endiosar a un futbolista. En ningún momento. Porque hai un contexto, hai pasión o fútbol. O sea, pero entón por esa lei de 3 un gran capitán, bueno, tendríamos por que eso, telo en... Alex Bergantiños está endiosado na Coruña tamén. E tampouco está, era aquí Mauro Silva. Pero está máis Lucas Pérez. Pero está máis Lucas Pérez que Alex Bergantiños, por moito que Lucas Pérez é moi superior futbolísticamente falando a Alex Bergantiños, pero Alex Bergantiños pasou toda unha vida no club, nas boas, nas malas e nas regulares. Bueno, estivo no Sporting de Gijón. Estades de acordo, no Xerez. Estades de acordo con Eros, que está demasiado endiosado na Coruña Lucas Pérez? A quen vai querer un neno nado no 2005 sí, na Coruña? Efectivamente, a ver. A Jeremai Hernández. A Jeremai agora, pero igual que Jeremai se sigue anos e anos, pois será un ídolo. Pero a ver, oye, o sea, eu evidentemente o que fixo Lucas Pérez de baixar de baixar a primeira división, desde primeira división a primeira federación, chapó, aplaudidísimo, e o galla moita xente o fixera polo equipo da súa vida. Eu aí a tope. Eu entendo que se endiose a Lucas Pérez, ollo. Entón? Pero creo que se endiosa demais, vale. Pero de moito máis, porque eso ten unha trayectoria de 5 temporadas mellor pouco e de calidade que moito e mal. Pero aí a comparar con xente como Aspas. Pero en que quedamos? Endiosar demasiado ou comparalo con claro, Aspas? Eu digo endiosar demasiado, vale. Pero evidentemente dentro do endiosamiento que endiosen a Claudio Bobo na Coruña. Vou falar. Estou 100% de acordo contigo con un lixeiro matiz. E é que me se emocionou. No, é certo, eu penso igual que ti, pero creo que se analizas o contexto do Deportivo, sí, con Lucas Pérez no equipo, vale? Había pouco ao que agarrarse. Sí. Co cal creo que tivo... No, en serio. Sí, e creo que é algo que, bueno, pois o goleador, o rapaz da Coruña, carismático e tal, e que sí, e que aí sumou moito. Dentro do campo estou de acordo contigo. Pois, madre mía, 17 goles en primeira división, decídeme un xogador do Celta Aspas, evidentemente, pero un xogador do Depor. Pero comezaches dicindo que aquí datos non valía tirar ni nada. Porque agora estou tirando que di Moudo no campo. No campo Lucas Pérez foi peza básica para o Depor abandoarse o inferno para salvarse en primeira. Pero hai que entender como dixo Mou ben, que nunha época
pode ser a de máis vacas flacas para a historia do deportivismo reciente, quero decir, non, evidentemente estos anos 60, 70, eu que sei que habería daquela. Bueno, xa, pero Se estás tamén de acordo con él. aí éramos Demasiado éramos endiosado. cigotos. Non é que demasiado endiosado, é que estiveron escasos de referentes. A quen Pero entón, a quen non estás de collías acordo con eles, entón? No, pero nunha rivalidade, claro, os do Celta teñen a Iago Aspas, que Iago Aspas, bueno, pois está cun gran rendemento, Paixón tamén, mismas raíces, unha historia parecida, pero evidentemente que non se pode comparar a de Lucas Pérez coa de Iago Aspas. Pero cal é o asunto aquí? Que, claro, xorde a necesidade de ter un heroe aí na afición, e tú empezas a mirar o plantel e dices, bueno, pois este que mete algunha temporada máis de 10 goles, que vive o Depor, pero Eu creo que no. hasta infravalorando a Lucas Pérez, Como? Dame a sensación que está infravalorando No, moito a no. Lucas Pérez como futbolista. Ai, no, para nada. Pero Para nada. eu creo que non. No, a ver, é un bon futbolista, é un moi bon futbolista. Sí, foi É un bo bon futbolista. Pero está demasiado Pero- endiosado na Coruña. Que esa era a idea, non? Claro. É un bo futbolista. Eu creo que está xusto É un- como é un- cada un ten o que merece. É un bo futbolista. Ti crees? É o Punto. que fixo merece que se lle aplauda. Moito, ademais. Pero de aí a que parece el faro y la luz que nos ilumina toda la santa vida, creo que non. Eu É que entendo sí, por onde vas. Sí, se o ves sí. así, pode. Claro, eu por eso. Pero é que tampouco creo que sea así, eu creo que o valoran xustamente. Eu creo que estou contigo. Sí, vale. Eu creo que Ok. eu Se creo que aferraron a él como un clavo Imos ardiendo. cambiar de equipo. Vou agora ao archienemigo, que non é archienemigo, pero Sí, sí, sí. vou a falar de Iago Aspas. E digo que Iago Aspas, ao mellor non é tan un popular, pero é top 5 dianteiros da Liga nos últimos 20 anos. Sen contar a Messi e Ronaldo. Dianteiros da Liga nos Claro, últimos dianteiros, 20 xa non hai anos. dianteiros Dianteiros. españoles ni nada desto. Todo. Luis Suárez. Absolutamente todo. E podedes decir o que queirades que vos lo rebato. Luis Suárez, Benzema, Sí? E por que non se Villa- pode contar a Messi e a Cristiano? É a miña un popular opinion. Eu non estou contando a Messi e Cristiano para decir a miña un popular opinion. É a miña frase. Vale. a ver, entón sería Messi e Cristiano entran en todos os tops. A ver, Sería top 7. Dianteiro centro estás falando, non? Dianteiros. Vale. Luis Suárez, Benzema, Villa, Sí? eses tres por Olvidaste dun que tamén mega crack. Neymar, Griezmann. Griezmann. E Neymar. Eu a Neymar non o meto. Como dianteiro. Ah, claro, Dianteiro, como segundo punta. punta dianteiro, non Vale. bandas. Vale. Perdón. referente arriba, máis Sí. que É que E podo vos decir moitos máis nomes de dianteiros moi top, pero que Iago Aspas supera a nivel rendemento e por calidade a moitos. Mira, Eu estou pensando vou vos agora, decir, a ver, porque ese estrés vou aí non me refrescar a fácil, memoria. É que estou vendo algún. Meto no top. A min Venga. veñeseme a cabeza 4. Mira, Luis Suárez, Benzema, Griezmann, Villa e Aspas. Meto eses 5 sen contar a... E teño fora, quedaron Pois fora, Forlán, Van Nistelrooy, Eto'o, Falcao, Fernando Torres, Ibrahimovic, Aduriz, Gerard Moreno, Soldado, Negredo. Podes metelo cun Agüero que estivo pouco tempo. hai que decir A ver. tamén un matiz que dos Diego Costa. 4 primeiros que dixeches, houbo 3 que nesa franxa de idade dos 20 anos o mellor ou non estaban no seu mellor rendemento porque xa estaban a punto de sair da liga, como é o caso o mellor de Eto'o sobre todo. Claro. Sí. Eu digo trascendencia top a nivel trascendencia. Falcao tamén. Van Nistelrooy, Moi pouco tempo. Cantos anos estivo Falcao no Atlético de Falcao Madrid? Un ano. estuvo Un ano. Pero Un ano. Pois ese 11, que 12, 13. Tes razón, ese 2 é anos. o único motivo polo que non meto a Falcao aí é por eso. No, Claro, porque tes Claro. Pero por antes nivel meto espectacular, a pero- Forlán. É un Forlán no que o mellor sí que os mellores anos sí que os pasou na liga, pero Tío. houve unha etapa en Inglaterra que non estivo. Van Nistelrooy. Pero si marchou o Inter pouco despois. Estivo no Atlético creo que 3 ou 4 tempadas. Sí. Pero viña do Villarreal de ser bota de ouro. Xa, pero é que Iago Aspas, É que o pero estamos único- falando de Iago Aspas. O único que pa min Pode superalo. na liga ou pode superar dese top Gerard Moreno, é deste Forlán. rollo. Que va. Eu estou de acordo contigo. Sí, verdade? Sí. É que Aspas, sin estar nun xigante, Eu os estou números de que acordo. fixo, salvar ao Celta tantas veces. Eu estou de acordo contigo, Un eh. emblema, para min top 5, sin contar eso, Messi Cristiano. A ver, top 5. ver. Bueno, é relativo. Se entramos en extremos, evidentemente entra Neymar. Quero dicir, top 5 de trascendencia na liga nos últimos 20 anos. Porque Que, si no, que tes dentro? Villa, Benzema, claro, teño Suárez, Villa, Benzema, Suárez, Griezmann Griezmann e e Aspas. O sea, mellor Aspas, o sea, mellor. Para Aí ti están. máis Están trascendente eses 4 e logo está que Diego entendo Costa, que non? é, Máis trascendencia a nivel... No, que Diego Costa. Sí. Que Diego Costa. Eu esa seguro. compro. Sí. Pero Diego Costa, que Negredo, que Comprades Aduriz, má... que- Entón non é tan un popular.
Si nadie creo vai que a no. rebatila. A ver, é que igual yo dis a alguén de Extremadura e che di estás equivocado, pero Pero os de Extremadura é sabido que non teñen ni puta idea. Pa min dos que mencionaches, Algún é mellor dianteiro os que que Aspas. entran na pugna con Aspas en canto a trascendencia na liga son Eto'o e Forlán. Estou de Dos que acordo. se quedaron Por eso fora. os metín de primeiros. E de Falcao, feito- o nivel de Falcao é altísimo, pero só estivo 2 tempadas. Claro, Pero- é que eu por iso iba que eses dous, bueno, pois Sí. É que pa Tivemos min que rivalizar o máis mellor eu Aspas Fernando Llorente, Aspas pa Llorente min foi po Juve, sabes? pero, Sí. sendo Aspas pa min todo todo. cóstame ver Aspas por diante de Forlán. Tamén porque encántame Forlán de sempre. A mí tamén, eu son moi fan de Forlán, pero el cacha. el cacha, El sí. cacha, que bon era. Sí. Que bon era. Un crack. Pasamos á segunda de Abraham. O único home que dominou o Jabulani, Sí. Ten bo físico Forlán, Pegaba uns pepos. Xoga ao pádel, luz. Sí. O tenis. Ahora todo o mundo No, fai. O tenis. No, pero además xogou un torneo Sí, sí, oficial. profesional de tenis. Jolín. Abra. Pois fixemos Depor Celta, volve Depor. Pois eu vou ser franco. Va a ser franco, dixeches? Sí. No, espero que non sexa polo pequeno caudillo. Non, é porque son un tío moi sincero. Ah, vale. Eu creo que no caso de que o Depor ascenda esta temporada, o mellor que pode facer a día 1 de xullo é retomar as negociacións co Sporting Club de Lisboa e vender a Jeremiah Hernández. Sí. Completamente de acordo. Non lle vas dar a man a Eros, non? Sí, vou a dar. Bueno, Completamente de acordo. pois eu teño máis dúbidas, pero tampouco me... Depende. A ver, É complicado, Porque realmente o Depor é un equipo que non necesita pasta, Non sei se No, vos no, dades conta non, de... non vai por aí. Entón, pois facer o teu Como proxecto. non vai por aí? Si Jeremai sigue medrando, por que vas querer vender a Jeremai cando vai o Espera, Qatar en primeira división? como non vai polo tema pasta? Porque eu sí que iba polo tema pasta. No, bueno, a ver, me refiero que non é a razón esencial, quero decir. A ver, gañas evidentemente os millóns, Claro. pero que me refiero, eu creo que podes construir un proxecto con, bueno, evidentemente, por un lado, a ampliación que fixeron recientemente, sumado ao que ingreses por el, dache un marxe para construir un proxecto en primeira división. Vale, sí. Que sexa non dependente dun único xogador, que haya 23 futbolistas. Con isto non quero decir que a todos estes que ascendan lles vayamos a dar o portazo e salgan do Deportivo, porque hai algúns que poden evidentemente continuar no equipo. Algúns. Algúns, efectivamente. Vale. Pero está claro que poderían facer un proxecto xa incluso de consolidación no primeiro hipotético ano nesa categoría, axudados desa venta. Pois Eu- para min eu axudar estou axuda con- máis no campo, Jere. No, eu estou completamente de acordo con Abra, porque é o que di, o sea, ao final Jeremai que pode sacar 30-40 millóns de euros por É el. igual, si o ten con igual, 30, os 40 cartos tenos igual, o Depor. Cabo, con 30-40 millóns máis fichas a 3 tíos en plan E quedas con top Jeremai o primeiro ano para salvarte. en primeira división, fai un anazo e véndelo a Premier por 60 o ano seguinte. Eu que sei, tío. A min, a verdade, Poden facer un anazo. ter un xogador do nivel de Jeremai e do valor de Jeremai, creo que para un equipo, pois, quen non querería ter a Jeremai no equipo? Eu creo que calquera, entón para que o queres, para que vas vender? Tamén é increíble que todos os anos temos a mesma conversa de que hai que vender a Jeremai. Tá, que va. Para mí non, para mí é un popular que flipas, porque se o Depor ascende, en parte vai ser porque estaba Jeremai. E eu entendería que se quedan en segunda, pois aí, pois, oye, deixa charir ao pobre chaval que ten que xogar xa nunha primeira liga. Pero se ascendes con Jeremai, que probablemente sexa estrela, que se quede, tío. Renovación a alza. Ti como ves, Mou? Eu por algo puxo un ampo. claro. Sí que me quento. Vai, que a min A ver. Jeremai É diferente. mólame moito, tío. Mólame moito. Sí. É É o 10, ese que... É o 10. É o 10. É o 10. Aí o tes. Jeremai eu non entendería, bueno, non entendería non, pero costaríame ver o Depor da 26-27 sin Jeremai. Perfecto. Pois aí queda. Aí queda. Que a xente diga se vendería Jeremai ou non se ascendo de Depor. Xa verás como é un popular de verdade. No, sí, probablemente. A ver, estaba diseñado un pouco para eso. Claro. Popular, buscar aí... Pero ti crees Que me veñan firmemente- encima che por do compo logo do Depor. Sí. E agora mou a ver quen lle ven encima. Que esta foi a que creou agora, fai nada. Sí. A ver que inventas. Que hai que acabar o vídeo.
Eu creo que... Bueno, estivemos falando de Iago Aspas, non? Pois, Sí, hostia. A do vai. creo que ningún xogador na historia do Deportivo é equiparable ao que significa Iago Aspas para o Celta. Moi matizable. A ver, eu só se me ven á cabeza un futbolista do que eu teña algo de idea, e é Fran no Depor. Polo demais, No. A ver, Está moi longe. veña. a ver, moi longe. eu estou de acordo contigo. A ver, Pero sí. moi longe en que sentido? Moi longe. Claro, di. É o neno do Depor, o neno Porque do por- Celta que creceron. Porque por trayectoria futbolística eu creo que podría estar Sí, por trayectoria máis incluso, futbolística. xogou Champions, Sí. cun gran equipo detrás, evidentemente, pero era Gañou parte do Liga, Super gañou Depor. Copas. Hostia. Sí, a ver. Iago Aspas é todo para o Celta De Vigo. contemporáneo, Sí. evidentemente. De feito, Fran poide que levantara todas as copas que gañou o Depor. Podríamos decirlo. En plan, Non É sei, que un pode tipo ser. de Coruña que xogou toda a vida no Depor e que gañou títulos importantes co Depor. Vaya, pero sí, importante. pero entendo. Eu estou de acordo contigo. Creo que non hai un xogador que vaya a ser. Por eso a comparación con Lucas Pérez sendo Pero- moito máis Nah. moito Claro, mellor pero- Iago Aspas. Pero sí. Pero Fran non salvou... Cantas veces se salvou o Celta únicamente por ter a Iago Aspas? Ninguna. únicamente non, pero foi moi importante. Sí, correcto. O máis Decisivo, importante. eu creo que en 4 ou 5. Eu- Sí, unha eu cousa é opino- decisivo e outra cousa é ser o Claro. único. Opino como a ti, ademais a actualidade Decisivo. impera e Pois, se nos vamos a decisivo, Gabri Veiga salvou o Celta na Tamén. última Sí, temporada sí. que estuvo en Apple. Tamén. de tantos anos, claro. Bueno, pero vamos a decisivo, despois foi el que de meteu os dous goles. 4 na que salva Iago. Non vimos a Mostoboi moito. Quero decir, eran outras épocas onde o Celta era, pois, pero mira, sí, estou de acordo, non quero discutir, Claro, tens razón. a ver, como- o sea, como- Podes discutir se queres. Sí, esto está, eu solo esto estou está diseñado para esto. pegando matices porque ten matices, non? Claro, ¿por qué no quieres que Como- nadie che diga nada en comentarios? Como, No, é certo, eu concordo, pero, joder. como trayectoria sí que che podo comprar o de Fran, sobre todo polos títulos gañados. Pero creo que Mou vai máis pola trascendencia. No. Mo vai polo que vai. Iago Aspas. Sí, Para min a trascendencia de Iago no Celta non é equiparable a absolutamente nada, pero xa non solo no Depor. Sí. Eu creo que teríamos que ir a 16, 17 equipos da Liga Española Pode para ser, topar algo semellante. Eu estou de acordo. Estou de acordo. Tantos equipos. A mellor foi exagerado, pero sí, Bueno, máis ou sí, menos. seguramente O foi sea, exagerado, non somos nin medio pero conscientes. Bueno, sí que somos, por eso dices esta opinión, pero en pero máis é da tremendo. mitad da Liga a historia de Iago. non atopas a un xogador que a trascendencia histórica no seu club É unha lenda como viva. a que tivo Iago Aspas. Estou de acordo. En máis da mitade da Liga. Non é tan un popular, Ya, dime conta, Bueno, Porque- pero esperemos. Igual que a miña de Ti Iago espera, Aspas, ti espera a ver si é tan popular. Estaremos ou non. infravalorando a Iago. Si Iago Aspas levanta a Europa League este ano, Bueno, Ojalá. Tienes Bueno, un o Ten que Gallá, xogar ¿no? ano que ven a Pero- Champions. que Sería bueno, co primeiro cruce contra o Aston Villa que nos vamos a comer, que si pasamos contra o Pau, Pasamos. Sí que pasamos, sí que xa o pasamos. vexo prácticamente jodidísimo. Veña. Si levanta a Europa League Iago Aspas, sí Que lle den o balón cero de ouro. debate na popular Pa min opinion, xa- será a opinion máis popular da historia. Home, e o ano que ven rematar a carreira xogando a Champions League. No, eu creo que Iago Aspas con que levante un título, Bueno. xa se pode retirar en paz. Palmadiña nombreiro como un padre. Aquí vai rematar o vídeo, rapazes, que nos liamos, non sei canto foi de vídeo, verdade, pero non sei. rematamos O aquí. que foi. Estivo moi chulo que a xente dixe as súas un popular opinions nos comentarios e debatiremos. Podemos facer que a xente nos mande as súas un populars e De debatir. feito, sí, poñede aí en comentarios, en Twitter, en Instagram, Xa o faremos. nos comentarios as unpopular opinions. Sí, Mandade Esa- vídeos. Nada, Bueno, que... se mandan vídeos, Ou comentámonos e notas, poñémonos de aí. voz, que é menos intrusivo. Sí, pode ser. Está O ben. que vos prefirades. Eso é. Pois Ou se queredes vir incluso a decir as vosas unpopular opinion. E Aquí tes ao sur. corda, Aerosmith. tes corda como un piano. Sabedes o que tamén ten Ves corda? como ten. Quen? Darlle like e suscribirse a Non Vale Furar, porque tedes a corda dos mellores contidos de fútbol en galego. Que Sí, é señor. Outras unha veces locura. te saído mellor. Sí, pero bueno. Sí, Imos foi moi rebuscado. Imos despedir o vídeo, es que si non, a xente xa marchou, é a típica. Seguiremos aquí, non? Sí, seguiremos falando. Do fútbol
Que máis? Nos gusta. Chao, chao, chao.